Moi boas, voltamos con paquetiños roleiros desta vez con El Bosque de Ámbar, un novo suplemento de ambientación de territorio del Rugir de Dragón. Sabedes que a proposta de non solo rol para para un SRD de quinta edición de Dungeons and Dragons e empezaron, creo que foi no 2020, non? Sí, efectivamente, 2020 ou 2019, xa non lembro. Bueno, pois o miraremos. Coa publicación, creo que foi en 2019, o mecenazgo, ou incluso antes, pero bueno, a temporada 1, que é o que quería ir eu, que penso que foi 2019, vamos ver, pero é importante os períodos polo que vos quero explicar de cal é a política non solo rol con el Rugir de Dragón. E el Bosque de Ámbar pois, é a tercer suplemento de ambientación para o seu mundo, para Boldor. Entonces vamos a ver primeiro o paquetiño que o conto e depois os conto un poquinho sobre o que me interesa falar aproveitando a ocasión deste paquete. Foi unha preventa polo que me mandou directamente no solo rol sin gastos de envío a casa. Tuve bastante retraso, entre comillas, no período habitual do que unha preventa directa en, en editorial, tipo como fai Debir ou incluso bueno, Shadowlands xa está empezando a ter tamén a certa marxe de tempo entre que remata a preventa e envía. E mesmo vosotras editoriais como pode ser de Press tamén que está tirando agora de preventa e Fran son 2 3 meses e bueno, é o importante, a mí o que me interesaba, como non teña así moito que pedir, que ao final tuve, como sempre, en tenda, pois non esperei a tenda e preferí ter, e aparte nos daban un contido adicional, que non é que sexa algo que digas tú o quero, por eso vou a facer a preventa, non. Pero bueno, é sempre un detalle que está moi ben que sacan como se chama, este libretillo de fichas de personaxe especificamente del Bosque de Ámbar. O sacan en cada suplemento unha ficha específica e hombre, está curioso, por non está ben que regale, eles costa pouco, a non nos fai ilusión e saímos todos bañando, que é do que se trata. E vamos a ver, está envolto, bueno, non ven en caixa, ven envolto directamente en protector este de globo e así que o libro ven retractilado como é habitual en non solo rol, co seu código de digital. Van ben, non solo rol, entre comillas. Sabemos que ten os seus pros e os seus contras. O que os teño comentado, sobre todo co que le pasa a Shadowlands, que faz a preventa, te dan acceso ao PDF directamente antes de que recibas o físico, pero despois te mandan un código. Entón ao final acabas tendo dous PDFs que le pasas a un amigo, o que sea. En este caso, non, porque tes o código aquí, que vou quitar para descargar despois, pero non tes o PDF antes. Entón realmente estás coa preventa sin recibir o PDF. Se eu non me engano, porque eu penso que así. Sí, sí, porque non che mandan. Bueno, tapa dura, toda cor, interior, moito texto, e son unha das cousas que destacar porque vi algunha preview. O arte característico de Resurgir Dragón. Son 128 páxinas e xa ni lembro quanto custou, a verdad. Agora, deixame facer unha búsqueda, un momentiño para saber exactamente. No solo rol. Porque, bueno, estaría mal, estaría feo facer este paquetillo e non saber siquiera canto costa, ¿no? Más que nada porque é importante, porque agora se nota que hubo unha suba considerable, por lo menos alguén está aplicando. 34,95 está agora con 15 euros o PDF. Que está ben, bueno, mira, pues por poner en contexto agora a preventa de que está tendo de Hillspress con Trophy Dark, que igual interior en color, tapa dura, bueno, é formato 6x9, un poquillo máis pequeno, 180, casi 190 páxinas, están en 37,99. Pues bueno, 35 euros por esto. É pouco, pero a ver, é o que é ahora mesmo. Non se pode ir a
a menos, si non, temos que ir a tapas blandas, interiores en blanco e negro, si non, o prezo de que a min non me parece caro, si non, non o compro, Pero unha cosa que sí que quixera sinalar a hora de mirar, se ve cartulina boa aquí, sempre fan un deseño para cada habitación, ¿no? Como unha especie de logotipo, por exemplo, unha reseña, bastante contido, dominios, pueblos, historia de la región, localizaciones destacadas, religión, vida en el bosque, reglas adicionales con nuevos arquetipos, lo típico de nuevos trasfondos, nuevos objetos, bestiario y una aventura, además de unos apéndices, personalidades de Sananda, adquirir propiedades, Warworld, la lengua de los orcos. Vemos aquí un arte también hecho característico. Cada capítulo parece que empieza con una ilustración a media página. Y como vamos viendo, unha ilustración, pero está, creo que aquí atrás, porque é algo que fai no solo rol que aforra, pero ao mesmo tempo, si te acabas dando conta, te das conta o sea, si te das conta, lógicamente te das conta. Pero si te das conta, o acabas vendo despois sempre, ¿no? Que é que repite moita ilustración. Entón, abaratan custos, entendo. Pero depois fai isto moito. E isto para mí é un erro si é moi continuo, porque se lle pos algunhas tabuas así, bueno, aínda, pero fai unhas tabuas ao mellor igual un pouco máis visuais. Intenta facer arte económico, se pode así dicirlo, ¿sabes? Porque por lo que estou vendo só le ponen un arte, por exemplo aquí. Isto aquí non é unha cronoloxía, pero racha a dinámica de lectura cunha letra que se lee ben, pero que como que é moito texto, ¿no? Que abruma un pouco. E ti realmente cando é un manual de rol o que queres é que te entre polos ollos, que sea visual, e nos ten moitas páxinas de texto. Os típicos planos, que supongo que farán con algún tipo de aplicación e tal, non sei como fan, porque son todos como moi característicos, non? E, bueno, aquí si ves algún cuadro e tal, pero ves páxinas, o mismo que van na contraportada, outro máis, solen ser a parte ilustracións de personaxes, nada máis, non hai máis composición, moito texto, que está ben porque ao final tío que queres é contido, non? Entonces, bueno, está ben, pero ao mesmo tempo, claro, se eu fago este mesmo manual con este contido e lle meto moito arte, a mellor se nos va as 200 páxinas. Entón igual xa non me vale 35 euros, xa me vale 40 ou 45, porque obviamente eu pagar os ilustradores. Pero bueno, polo menos o arte que trae sí que evoca bastante. Trae personaxes, que nos podemos estudiar, personaxes entendo que son os xogadores, que eso sempre nos pode valer para nosas aventuras. E este xa, bueno, pois é o terceiro suplemento da ambientación. O mundo de Boldor xa se desenrola moito. E eu xa vos comentei alguna vez, pero quero insistir en isto, que o que máis me atraeu del Resurgir del Dragón foi a posibilidade esta, de ir coñecendo as rexións pouco a pouco. Entonces, non te... tamén, bueno, o formato print friendly da propia ficha. Que pasa? Que ti podes empezar a xogar ao Resurgir del Dragón con apenas, creo que son 2 ou 4 páxinas de ambientación e unha aventura curta, que é o que trae o manual, que eu teño por aquí, este manual, que é ben gordiño. Bueno, tens aí, teño as marcas. El Resurgir del Dragón, vamos a ver se si ven aquí no 2017, o sea, isto saiu en 2017. Eu creo que o primeiro ano de xogo organizado debe ser 2018-19, entonces o miraremos. Entonces é un manual que está moi ben, porque se vamos ao índice vemos todos creación de personaxes, as clases, sabemos que aí se va todo o gordo, combate, masa. Chegamos á páxina 315 e ainda non hubo ambientación, todo é reglas. Que pasa? Que o ambientación acaba na páxina 329, vale, 11 páxinas, quitándolle ilustracións e tal, bueno, pues moi poquiñas. El origen de Boldor, Sion, los ríos y canales en Boldor, el origen de las razas de Boldor, el abandono de los peregrinos, el albor de la nueva civilización, geografía, el mundo de Boldor y el continente de Boldor, y una cronología. E xa está. Con iso empezas, conoces un pouco a base, sabes cal é a base, o tema do Sion, o tema dos peregrinos, que hai razas que son antropomórficas,
E a partir de aí te vas a aventura que era la espada lutada na 478. Depois ten un apartado de edición de xogo e de adversarios, o sea, tes un manual de monstruos, entre comillas, pero non demasiado tampouco extenso, unhas 120 páxinas, porque despois o que va a pasar é que coas aventuras do xogo organizado vas desenrolando o desenvolvendo a ambientación e aparte participas dela con resolución na súa web do resultado desas aventuras. Entón vas condicionando as diferentes faccións e te sintes parte desa historia. E eu penso que eso está moi interesante. Vou quitar as fichiñas por aquí para que non moleste. Entonces, antes de El Bosque de Ámbar, salira o primeiro que saliu, La Ciudad de Bindusan. E despois, Las Llanuras de Sananda, perdón. Iso xa quere decir que vamos a ver se o pongo aquí. Ciudad de Bindusan, polo seu, bueno, este imprimín o mapa. Isto saliu en 2019, pois estaba eu con tema de 2019. E Sananda foi 2021 xa, non? 2020. Entonces, El Bosque de Ámbar realmente debería ser o suplemento de ambientación que correspondía a 2021. Por causas evidentes se atrasou. E pasou un poquinho co xogo organizado e coas revistas. Outro dato a sinalar. Teñen salido xa en físico 3 revistas de Pioneros de Boldor que obteñes gratuitamente solicitando a túa tenda amiga. Eu, no meu caso, primeiro fixen unha en Vigo, pero ao final non podía pedir material de rol porque era de cartas e tal, me cambié a Tesoros da Marga, que é onde pido normalmente. Estos 3 só por pertenecer ao estar de alta na web de Pioneros de Boldor os podía solicitar na túa tenda. Pero que despois viña o xogo organizado, que o xogo organizado vamos ver primeiro a segunda tempada. E espero que non se me quede nada, porque penso que non, que as teño todas impresas. O primer xogo organizado, que creo que eran 49,95, te daba 5 aventuras, estas 5, do capítulo 1 ao 5, de unhas 36 páxinas a toda cor, co mismo estilo que vos decía, ¿no? De non demasiado arte, texto, sí, son as típicas 36 con portada. E te regalaba esta pequena guía de campaña que ten 20 e tantas, 32 igual, 34 páxinas máis portada, ¿no? Suele ser, sí, eso, 36 en total con portada, que era el espolón, ¿no? Hice unha invitación cortiña para desenvolver todas as historias. En esta penso, e non me quero enganar, que solo hubo unha, creo que hai dúas e unha non imprimín, agora sinto non poder cumplilo, el decirlo claramente. Conspiraciones en el viento, esto non é físico, eso imprimino eu, en color, pero isto son PDFs e son aventuras gratuitas, eventos épicos e aventuras gratuitas que te facilita estar de alta no xogo organizado. Todas estas, tanto estas aventuras como as do xogo organizado, cando as rematas vas á página web de Pioneros de Boldor e botas, o sea, contestas unhas preguntas sobre a resolución da aventura. E iso te xenera influencia coas faccións, te permite desbloquear trasfondos ou objetos máxicos incluso, pero sobre todo a influencia que tes con esas faccións. E iso va a definir, primeiro, o mundo e segundo, a relación do teu grupo con ese mundo. E me parece estupendo dedicar tantos recursos a esto cuando, bueno, vemos o nivel de existencia que ten participar aquí. 5 aventuras por 50 euros, a 10 euros cada unha, con algunha gasalla máis un suplemento de alimentación de 35 euros cada ano. Non é excesivamente exigente para a cantidad de horas que tes aquí. Isto todo sumándolle despois a primeira tempada, que foi a máis intensa, lóxicamente, porque tamén foi a promoción. Eu fixen unha caixa, isto é deseño fan, de feito podes descargar o deseño, es que posen aquí o logotipo, aquí, o logotipo de El Resurgir del Dragón fan. Está nunha canle de Telegram que teñen grabado, eles incluso puxeron no seu Telegram. Este deseño foi o primeiro, que con este circuliño, despois fixen unha maior máis chulo, pero xa non me deu para imprimir a caixa. E aquí guardei todas as aventuras da primeira tempada, que supongo que guardaré tamén as da segunda.
E isto foi o que era tremendo, porque con unha sola tempada, o sea, con 40, con 50 euros de aventuras, por participar conseguías todo isto. E por que todo isto? Bueno, aparte das notas que fixen eu e tal, tiñas Fragmentos en la estrena oscuridad, que foi a aventura que se desbloqueou no mecenazgo do propio Surgil Dragón. Despois tiñas Prospectores del Vestigio Mundo. Isto igual, isto non saliu en físico, isto é porque o imprimín eu. O sea, era unha aventura gratuita, descargaba un PDF. Despois 5 aventuras, eu teño planos, teño notas por aquí. 5 aventuras, que esta é a segunda, porque esta, bueno, estas son as que había dirixido. Preceptor de las Tinieblas, que foi outro de agasallo. El legado de Arater, que foi un gratuito en como se chama? En colaboración con Generación X. Só se comprabas en Generación X te la regalaban. Eu a conseguín gracias a un amigo que foi unhas jornadas a Madrid e me comprou un material e me o trouxo. La Torre Negra de Sargonaz e el Orbe de la Abundancia e Sangre de Dragones. Estas eran as 5. Despois estaban os Pecados de Melioni e me queda alguna máis por aquí pendiente. Sí, esta, Los Pozos de Mabeliz, que venían en unha das revistas. E para mí, a mellor aventura hasta agora de que lin, porque esta última non lin todas, Armonía en la Tormenta. Para mí esta aventura hai que xogala. É unha chulada, forma parte da primeira tempada. Despois, no Sol Roll sacou a maioría, non todas, o sea, todas as aventuras del ciclo Xarcaz, o sea, da primeira tempada, oficial, é unha selección das aventuras gratuitas. Creo que quedan 2 ou 3 ou nada máis menores sin, sin publicar en ese libro. En un libro de tapa dura. O sea que si chegabas tarde a esto podías mercalas en un solo manual de tapa dura. É unha pena, porque os que nos gusta así o tema do perfeccionismo, o top rolero de tener todo igual, mola de tener todas as aventuras metidas así en tapadura todas juntillas. Pero bueno, que ya vamos a facer. É o que hai. Para mí hai un debate falso, entendo que falso debate, e se o hai, pois hai que dalo, que é o cuidado das liñas, desta liña en concreto, por parte de Non Solo Rol. Como vedes, a primeira tempada foi moi intensa. Se xeraron incluso grupos de Telegram moi participativos, había moitos fans aportando desinteresadamente. A web de Pioneros de Boldor se moveu moito, saliron 2 revistas e había moito movimento. E eso despois viu a menos. Viu a menos por 2 factores. Primeiro, non se pode manter ese nivel de intensidade salvo que tengas unha resposta masiva. E bueno, a resposta foi boa, pero non foi suficiente, entendo eu, como para poder tener ese nivel de intensidade de aventuras gratuitas e tal. Que tampouco é tanto, sobre todo porque o nivel de publicación eu non era capaz de recuperalo xogando. É unha mágoa porque pois viu outro componente que temos que falar, lógicamente, que foi a pandemia. E aí se tuvo que ralentizar por tema de costes e por todas estas historias. E eu, por exemplo, o meu grupo era físico e o paré e xa eu non volvín a xogar daquela en físico hasta de agora eu xogo online. Entón isto parei no todo e me quedo atrás. Estou collendo porque me gusta apoiar esta línea, porque teño ganas de voltar a Boldor e algunha vez o farei, non sei cando. E non teño esa ansiedade de necesitar novas aventuras. E ademais, se necesito novas aventuras, pois terei que crearlas eu ou as adapto de outras, que hai 20.000 xeitos de adaptarlo. Coa salida de material de quinta edición por parte de Non Solo Rol, que non está vencellado el resurgir, pero sí que se insinúa que se pode aproveitar, hai quen pode pensar que isto é un abandono á liña. Eu creo que non se pode falar diso xusto cando acaba de salir el Bosque de Ámbar. E hai tal potencial neste mundo que encargando a H ou B se pode desenrolar aparte sin romper esa linealidade e ademais o xogo organizado ten que contribuir a elo. Que Non Solo Rol non lle poda dedicar todos os recursos que lle adicou a Resurgir Dragón
me parece lógico y que nos como afición tenemos que apoyarlo. Temos que ter unha corresponsabilidade tamén. Se só queremos exixir, bueno, pues lógicamente exixamos cuántos exemplares se va a vender de Bosque de Ámbar. Porque se de repente só vende 100, 200 ou 300, 500, ponlle, pois é lógico que, entre comillas, descuida a línea, non lle vou a dedicar recursos a material gratuito para algo tan cativo que me representa X beneficio. Entonces, eso temos que sernos conscientes tamén. Se hai líneas que nos gustan a nós, non se van a manter solo porque nos gusten a nós. Ten que gustar a moita xente. Pois fagamos tamén proselitismo, non? Delo. Entón eu penso que non só lo está facendo ben, podría facelo mellor, pero o que vos digo, penso que podría facer mellor se nós o fixéramos mellor apoiando esta línea. Se non, pois é lógico que recibamos menos de lo que nos gustaría recibir. E non moito máis sobre isto, porque creo que o que quería destacar desta línea está. Hai quen pode ter presuizos polo tema furro, porque es que eso, bueno, eu non lo miro como furro, pero non estamos acostumbrados a animais antropomórficos e a verdad que un hipótido en partida mola un montón. Se non na túa mesa non te gustan os antropomórficos, os teus personaxes teñen variedade de sobra para escoller. Así que non, ese non vai ser a excusa. Como director de xogo, me gusta que haya este material. Me disgusta, entre comillas, ou me gustaría que non fora así, que o tema do arte, pero sei, o sea, eu podría pagar 5 ou 6 euros perfectamente máis por un libro con unhas páxinas, con unhas poucas páxinas máis, con máis arte, me gustaría máis, me sería máis atractivo para a lectura, incluso para a búsqueda de referencias, porque ao final as imaxes tamén te referencian cando estés en físico. Y nada más, me sigue gustando y no me cansé de repetir que No Solo Roll sigue apoyando PDF con entrega de copia digital ou incluso descontando a copia digital do físico, que eu teño feito unha vez, comprar primeiro o digital, leerlo e como me interesa comprar o físico porque sí que me descontan. O teño feito incluso con aventuras del Resurgir del Dragón, e porque a primeira temporada non me suscribín a ela. A segunda me suscribín a través de Tesoros de la Marca y si sale unha tercera me suscribiré probablemente directamente en No Solo Roll. E agardo que, bueno, pues con un tempo prudencial acabe anunciando No Solo Roll que va a seguir con unha terceira tempada de Pioneros de Boldor. Se non é así, non inicia un ciclo novo e fica aí e non saca máis, eu polo digo particularmente, ou calquera de vos, si non se chegou e pensa ir mercando material, todo publicado dá para moitísimas sesiones, pero moitísimas, para tranquilamente 2-3 anos ben, o sea que non podemos decir que sexa unha línea corta que vai a morrer nada máis naceu. Que pode ter moito máis, sí, eu entendo que pode chegar a ter 10, 15 suplementos de ambientación, tranquilamente, e hai algúns de verdade que podían ser moi potentes, pero moi potentes. O gallá os podamos ver e que non só le vaya ben porque apostou por esta línea de publicar un SRD e publicar unha ambientación propia e eu creo que é merecedor de elogio e de apoio. E non é por facer pelota a nadie, ni porque sea partidista, ni nada deso, porque é así como é a xente, que cando dis algo co que non concordas xa te está buscando aristas. E non, eu digo, sinceramente, eu digo, sendo todo imparcial que un pode ser, porque nunca o é, sempre é parcial, sempre é parte de algo, sempre hai sentimentos que influyen máis ou menos. Eu digo como sinto, non, nadie me paga, me obliga, ni fago este vídeo porque quiera quedar ben con nadie, sino que o fago porque me gusta que me xades material e que a mí cuando me gusta, cando vou ao mercado material, ver que opinan outros para ou incluso pirarlos para ver se me acaba interesando. De feito, hai algún material en futuro que estou pensando en mercar e case que vou esperar a que alguén o ensine para ver se me convence ou se non, pues esperar ou no mercalo. Así que espero que algún de vos vos sirva este vídeo precisamente para iso e como sempre vos digo, vemos nas mesas e se non nas pantallas. Ata logo.